día de hoxe estamos celebrando a primeira folga no sector da automoción, non só a nivel galego, sino incluso a nivel do Estado español. Para nós, pois, é unha cuestión de dignidade dos traballadores e traballadoras do sector para poder socializar e, polo tanto, no debate público e nos propios centros de traballo, decir cal é a situación que está pasando neste momento o sector. Para nós unha situación de unha crise moi profunda. Vemos que a deslocalización está levando a que moitas empresas se vayan do territorio galego. Vemos como estes días, por parte do presidente da Xunta, se están anunciando subvencións millonarias, fala de hasta 230 millóns de euros hasta 2027, pero non fala absolutamente nada de cal vai ser a contrapartida deses cartos que se llevan a dar aí. Por outro lado, tamén nos preocupa que a entrevista tamén que tuvo o señor Tabaro fai dous días co presidente do Goberno español, co señor Pedro Sánchez, pero tamén non allana para nada o camiño de cal vai ser a salida para a planta que ten Estelantis en Vigo. Isto a conclusión que nos leva a destrución de emprego e a perda de postos de traballo vai ser unha constante nos próximos meses. Que teñen que desaparecer do vocabulario do sector da automoción catro palabras: precarización, explotación, deslocalización e reconversión. Nos necesitamos un plan industrial que propicie unha industria da automoción forte. Todas as axudas e subvencións deben estar condicionadas ao mantemento, á creación de emprego e dunhas condicións dignas para os traballadores e para os traballadores. Coa siga na rúa, a loita continúa. Non a precariedade, na automoción. Non a precariedade.